Avante Ourense ven de presentar un paquete de medidas en torno ao transporte público da cidade. A principal proposta da plataforma é a remunicipalización do servizo de transporte urbano, recuperando a xestión pública dun servizo esencial para garantir unha planificación orientada ao interese xeral e ás necesidades reais da cidadanía. O seu obxectivo é elaborar un novo plan de transporte urbano que incluirá a eliminación dos transbordos innecesarios, o incremento das frecuencias e unha mellor conexión dos barrios con peor cobertura, como Seixalbo, A Cuña, O Pino, Mariña Mansa, Velle ou Covadonga. Entre as medidas tamén figura a implantación da gratuidade do autobús urbano para todos os menores de 16 anos, ampliando ata os 18 para aqueles mozos e mozas que continúen estudando, co obxectivo de reducir o gasto das familias e fomentar o uso do transporte público desde idades temperás. A plataforma completa as súas propostas coa creación dun billete único metropolitano, un plan de accesibilidade universal para eliminar barreiras arquitectónicas, unha rede segura de itinerarios peonís e ciclistas, a creación de aparcadoiros disuasorios nas entradas da cidade e a implantación de camiños escolares seguros.